Saúdos, que tal? Como están presumiblemente, o BNG absterase na votación dos orzamentos de 2018, facilitando a súa aprobación, pero sen apoialos. Os nacionalistas fixeron unha primeira avaliación das contas presentadas onte, advertíndolle a Compostela Aberta que, pese a terse incluídas moitas propostas do bloque, iso non suporá o voto favorable do seu grupo. E que a baixa execución dos orzamentos dos últimos anos fai a Rubén Cela fiarse máis ben pouco do que se vai a facer o ano que ven. O BNG recoñece que os 2 meses de negociacións dos orzamentos non foi un tempo perdido e as propostas incorporadas melloran substancialmente unhas contas que agarda Rubén Cela non sexan continuístas. Tal e como xa adiantara o voceiro do bloque no noso espazo de entrevistas Preguntoiro, o seu grupo non votará en contra destes presupostos. Eu creo que hai elementos suficientes en riba da mesa para non votar en contra deste orzamento. Eso tamén eu creo que hai que ser sinceiro, non? E nese sentido, pois eu creo que non é o orzamento que a nos gustaría, non ten a credibilidade que a nos gustaría, pero que sí que é certo e que recolle, pois unha serie de propostas que puxo o Bloque Nacionalista Galego en riba da mesa que eu creo que son boas. E eu, si gracias á nosa xestión pois conseguimos que ningún neno ou nena se quede sin comedor escolar, pois, mira, ainda que só fora por eso, xa daría por boa a nosa actuación. Entre as propostas do bloque incluídas nas contas do 2018, cabe salientar un aumento ata os 600.000 euros das bolsas escolares ou abrir a posibilidade de que os cidadáns poidan pagar os impostos á carta. Que os veciños e veciñas de Santiago poidan elixir se queren pagar cada un dos impostos por separado ou queren xuntar todos os impostos que teñen co Concello de Santiago e decidir como queren pagar. Se o queren facer nun único pago, en 3 pagos, como se pode facer ata agora, ou até en 12 pagos. Estes son, segundo Rubén Cela, os claros dunhas contas nas que o voceiro nacionalista tamén atopa escuros e que a baixa execución dos últimos anos fan pouco fiable o proxecto das contas do ano que ven. Desde logo, ou hai un cambio radical na forma de executar e de facer, ou a experiencia destes últimos anos o que nos di é que o 80% do que nos vai dicir o goberno que vai facer en materia de obras non o vai facer. E, por tanto, a hora de avaliar as propostas que se poñen en riba da mesa, nos ese dato tampouco podemos obviar. Pero, sobre todo, o que non podemos obviar é a credibilidade no cumprimento dos acordos, non? Rubén Cela cree que estas contas son un punto de inflexión para o goberno que contará co orzamento máis alto dende que chegara a crise. Todo isto nunha xornada na que o Hospital Clínico estreaba novas instalacións no servizo de hematoloxía. O novo hospital de día dará servizo a 100 de pacientes cada día. Esta mañá quedou inaugurado no Chuso Hospital de Día de Hematoloxía, que vai dar asistencia a uns 120 enfermos, que é a media de pacientes que diariamente acuden ás consultas deste tipo. As atencións máis habituais son a doentes con linfomas, leucemia aguda ou crónica e pacientes con mielomas múltiples. Pacientes con linfomas aproximadamente cada ano hai 100 novos. 100 novos. Logo despois temos pacientes con leucemias agudas ou crónicas, que hai aproximadamente cada ano 70 novos diagnósticos, e de mielomas aproximadamente uns 40 novos diagnósticos. Mais ou menos atendemos o que decía a xerente, temos aproximadamente 40 pacientes oncolóxicos, hematolóxicos, diariamente aquí neste hospital de día. As instalacións contan con 10 postos e 3 camas para recibir tratamentos, 5 consultas, unha sala de biopsias, unha consulta de enfermaría e outra médica para pacientes trasplantados, así como 4 baños. Si tiene que entre la consulta de farmacia y la que viene al hospital de día, pues a lo mejor un intervalo de 1 hora, pues que esté perfectamente informado. A mayores, pues todas las consultas y toda la atención se va a realizar en estas instalaciones y como lo que conlleva es que el personal va a ser más especializado porque va a dedicarse exclusivamente al paciente hematológico, que es un paciente mucho más frágil, con más posibilidades de tener patologías añadidas que probablemente el paciente solamente oncológico. O hospital comezou a funcionar hoxe mesmo, aínda que os pacientes chegarán o luns. Con este espazo, o Hospital Clínico garante a máxima calidade na atención sanitaria que lle presta a todos os usuarios, pero especialmente os doentes con patoloxías oncohematolóxicas.
Achegámonos agora á Cidade da Cultura, que onte acolleu o acto de entrega dos premios da cultura galega. Xoana Torres a título póstumo, Berta Álvarez Cácamo, Uxía Senlle, a Fundación Rosalía de Castro ou Cristina Pato foron algúns dos galardoados desta edición. A nosa cultura non se detén e así o demostran os premios da cultura galega, así o afirmaba o presidente da Xunta durante a entrega destes galardóns, recoñecendo que os creadores son os principais responsables de que así sexa e que as administracións deben contribuir no posible a facilitarlles ese traballo. Alberto Núñez Feijóo destacou que o elenco de premiados da cultura galega 2017 demostra que este xa non é un espazo reservado, que crear non é unha cuestión de élites, nin está restringido por cuestións de xénero, procedencia ou forma de pensar. No acto destacouse a trayectoria de Xoana Torres, a figura de Berta Álvarez Cácamo, de Mabel Rivera, Oliver Laxe, Cristina Pato, a Fundación Rosalía de Castro ou o proxecto Apego. Estes premios seguen demostrando que a cultura galega non se detén. Non se detén no tempo porque avanza, con forza, cara ao futuro. E tampouco se detén no espazo porque consolida a súa proxección exterior. E senón, mirade algunhas das biografías das persoas que hoxe o xurado distinguiu. Os creadores son os principais responsables de que así sexa, pero son conscientes de que as administracións debemos contribuir no posible a facilitar o traballo e o conxunto dos galegos a facérllelo algo máis rendible. Onte arrancou na Facultade de Ciencias da Comunicación Cultrural un encontro que ten lugar por primeira vez na cidade e co que se pretende convertir a Santiago na capital da cultura rural. Haberá cine, debates, obradoiros e gastronomía ata o vindeiro día 19. Onte á tarde comezou o encontro Cultrural, un evento que terá lugar ata o día 19 na Facultade de Ciencias da Comunicación, co que Santiago vai reivindicar a súa esencia e identidade rural, analizando novas propostas dirixidas a dinamizar este ámbito tan importante do noso municipio. A cita arrancou cun debate no que membros da corporación expuxeron os seus modelos para o rural de Santiago. No Cultrural tamén haberá oco para a sétima arte, ca celebración da cuarta edición do Festival Internacional de Cine Rural de Galicia Carlos Velo, para o que se presentaron ata 300 curtametraxes. A gastronomía tamén terá un espazo destacado na programación, con obradoiros e catas. Achegámonos á tarea central que dende onte acolle unha exposición organizada por Cruz Vermella Santiago. Na mostra podemos ver os traballos realizados por 15 persoas maiores que participan no programa Enrédate. Co obxectivo de que os máis maiores teñan unha vida activa e melloren as súas relacións sociais, Cruz Vermella ten en marcha o programa Enrédate. Este proxecto permitiu aos seus participantes facer distintas actividades que agora poderemos ver en área central. Dende onte o Centro Comercial das Fontiñas acolle unha exposición cos traballos feitos por estas 15 persoas ao longo de 2017. Esta é só unha das moitas iniciativas que Cruz Vermella Santiago desenvolve na cidade. Dende a súa fundación en 1897, a Asamblea Comarcal da ONG orienta o seu labor na loita por mellorar a vida dos colectivos máis desfavorecidos dende unha atención integral. E na Praza de Abastos hoxe e mañá celebrase un curso moi especial. Baixo o título Cociñando Casaboas, 3 mulleres ensinarán a 30 rapaces pratos de cociña tradicional. Fabada, carne estofada, arroz con chipiróns, chulas ou torradas. Estes son algúns dos pratos que 30 rapaces aprenderán a preparar no curso Cociñando Casaboas que se celebra hoxe mañá no aulario da Praza de Abastos. O curso será impartido por 3 mulleres que adicaron a súa vida á hostelería e que agora queren transmitir os seus coñecementos aos máis novos. Ademais de ensinar a preparar elaboracións de toda a vida, o taller tamén servirá para que os rapaces se acheguen ao comercio fresco e de proximidade. Por unha banda, tanto transmitir esta ensinanza das recetas que das recetas de sempre a xente moza, e por outro, pois queríamos amosar tamén unha maneira de mercar para a mocidade pois diferente ás das grandes superficies, non? Que aposten por un comercio local, polas tendas pequenas e sobre todo polos produtos locais e de proximidade e de tempada, non? E como digo, pois era intentar tamén atraer en certa medida a como usuarios e compradores a mocidade a Praza de Abastos. Levamos moitísimo tempo no oficio, pero non somos unhas profesoras tituladas como cociñeiros, sabes? Fixémolo nas nosas casas. Toca mirar cara ao ceo para saber que tempo teremos nas vindeiras horas. Todos os datos de seguido da man de Meteo Galicia.
Os xoves en Galicia agardanse ceos cubertos con chuvias generalizadas durante o día que irán diminuindo durante a noite. As temperaturas mínimas experimentarán entre un lixeiro e moderado ascenso, mentres que as máximas quedarán sen cambios. Os ventos soprarán moderados do sudoeste. Durante o venres agardase unha progresiva diminución das nubes durante a xornada, con posibilidade de chubascos máis probables canto máis ao norte. As temperaturas sufrirán un descenso máis acusado nas mínimas e o vento soprará de compoñente norte en xeral. No sábado teremos bancos de néboa matinais. As temperaturas sufrirán novamente un descenso que será notable nas mínimas o que dará lugar a xeadas generalizadas. Os ventos soprarán frouxos de compoñente norte. O xoves en Santiago agardamos un día de chuvias durante toda a xornada. As temperaturas oscilarán entre os 11 e os 13 graus e os ventos soprarán de compoñente oeste moderados. Pro venres teremos ceos anubrados con chubascos que remitirán pola tarde. As temperaturas descenderán lixeiramente, sobre todo as mínimas, e os ventos soprarán do norte febles. No sábado teremos ceos con nubes e claros. As temperaturas baixarán quedando as mínimas nun grao e as máximas en 9. Os ventos soprarán do nordés febles. Imos rematando e facémolo co repaso pola nosa axenda cultural. Ata aquí o repaso pola actualidade da xornada en Santiago. Agora toca tempo de entrevistas con Silvia Castiñeiras e o Preguntoiro, no que recibe o voceiro municipal do PSOE, Paco Reyes. Nos volvemos mañá con toda a información. Que pasen unha feliz xornada.